Este ano os maios chegan un pouco de chuvia, por eso non lucen tanto como noutras ocasións, pero aquí están algunhas xa das composicións fermosísimas e con traballo, como vemos, arduo e minucioso. Pois aí, a sensibilidade do maio. Aí ven o maio de flores cuberto. Somos do grupo das Mercedes. E que estades facendo xa aquí? Pois os palos. Moi ben. Estamos cantando as coplas para practicar. Moi ben. Moi ben. Este tradicional e incombustible, hermosísima pirámide de este mayo. La mancha de la camiseta que llevas hoy. En este caso aquí están os trasnos e as ninfas, todos os seres, as fadas, todos os seres mitolóxicos, microscópicos. Aí está o trasniño maior, metidiños neste maio. Outro original, aí está toda decorada esta bici. En esta ocasión, aí está mesturado as cores dun cadro, unha estrutura peculiar, diferente. Toma, muchas gracias. Moi original, distinto totalmente. Aquí tedes que está clarísimo que aí ven o maio de flores cuberto, diversos e unidos, pois así sexa, así sexa.